Rosendo é o noso mestre de agricultura sostible e xardíns. Ola, alumnas e alumnos de Polo Rego. Aquí estou, xunto a outra das maravillas da natureza, porque este pomponciño que vedes aquí nos vai a proporcionar sementes para ter unha nova colleita de cebolas, porque sí, estos son ou foron as flores das cebolas, e deso vai a lección doxe. Imos a recoller sementes de cebola. Tomade nota dos materiais que precisamos. Para recoller as sementes das cebolas, imos precisar un recipiente, unhas tesoiras, uns sobres, un bolígrafo e, fundamental, unha cebola con flor. Unha das maravillas da natureza. Maravilla da natureza porque isto non se produce o primeiro ano, sino o segundo. As cebolas son plantas bianuais, co cal a floración a teñen na segunda tempada. É por iso que son maravillas da natureza. O primeiro ano forman simplemente follas e o bulbo, donde se vai almacenando toda a información. E a segunda tempada, despois de pasarse primeiro inverno, a segunda primavera, é cando van a botar follas e flores, das que logo imos a extraer precisamente estas sementes de cebola. Imos a facelo. Para elo, vou a cortar estas inflorescencias, estes pequenos pompons. Daqui destes pompons é donde imos a coller logo esas sementes. Para saber cando é o momento de extracción, temos que preocuparnos de ir fijándonos no color que ten. Cando pasa dun verde a este tono xa máis pálido, é cando as sementes empezan a caer e xa podemos coller semente de cebola. Os talos é importante a veces poñerlles un pequeno tutor, porque pode ocurrir que xa estén casi as sementes para recoller e o aire, o vento, nos los tire ou nos los parta e nos caen todas as sementes e perdémolas. Entón, a veces hai que entitoralos, meterlle unha pequena estaca, unha cañiña que os amarre para que non se nos partan ou caigan. No momento en que xa temos eses pompons que lle estamos chamando ou inflorescencias da cebola xa recollidos, podemos proceder a extraer as sementes, pero ollo, se non están secas de todo, é importante deixalas antes que se produza ese secado para que vayan abrindo o resto das flores e caigan esas sementes fácilmente. Entón, tería delas que poñer nun pano, estendidas, nun papel de periódico, nun cartón, para que remate o seu secado, vayan abrindo. Como as nosas xa están bastante abertas, directamente imos a coller a semente de cebola. Vedes como moitas xa están abertas, e dai é onde van a ir caendo xa sementes. Escoitade como caen as sementiñas, que casi máis bonito que o que este contando eu. Dous anos que a natureza emprega para facer esta maravilla. Como ora non todas saíron, outra forma de seguir extraendo é agora frotando a propia inflorescencia, a propia flor, para que vayan abrindo todos estes pequenos capulliños onde están as sementes. Imos frotando e vanse nos caendo sementes. Caen algúns materiais que non son sementes, pero que logo vamos a retirar. Outro xeito que tedes é coller, se tedes máis dun pomponciño, coller e frotar un contra outro, restregalos un contra outro para ir rompendo todas esas capsuliñas e logo van caendo todas as sementes. Rematamos de frotar ben, de abrir todas e logo vamos a proceder a separar. Vedes que fácil é separar ahora as partes, simplemente soplando. Por qué? Porque a semente é moito máis pesada e entón quédase no fondo do cacharro e vainos voando toda esa cápsula que a tiña aí resguardada. Aquí hai que ter paciencia, vos pulmóns,
Pero, ollo, vos pulmóns, para o rato que estamos soplando, soplade a modiño, senón vaisenos todo, incluso a semente. Unha vez que temos todas as sementes limpiñas, e vai a depender da vosa paciencia, toca gardalas. Si recollestes moita semente, podedes empregar varios sobreciños, un par de sobres, e así tedes un para cada tempada, para dúas, tres tempadas. Lembrade que para ter estas sementes tedes que coller as cebolas o ano que están boas, comer as que precisedes e gardar dúas ou tres para volver a plantalas ou, senón, deixalas xa enterradas para que a seguinte tempada boten as flores de donde extraemos esa semente. Xa só nos queda certificar a recollida, poñer o nome da variedad que temos gardada, ca data na que a recollemos para saber cando temos esas sementes de boa colleita. Xa temos aquí para un par de novas colleitas. Espero que vos gustase a lección de hoxe. Lembrade que con estas sementes podedes ter novas colleitas sabendo a orixe das plantas. Isto é todo. Ata a próxima lección. Ata a vindeira clase, Rosendo. Que sinxela pero fundamental lección de polo rego. Para extraer as sementes de cebola, primeiro cortamos as inflorescencias ou pompons das cebolas asegurándonos de que estean secas de todo, que teñan un ton pálido, nunca verde. O seguinte paso sería fregar ben os pompons para extraer as sementes. Pódese facer coas mans ou tamén fregando unhas contra outras. Despois separamos a semente das cápsulas, simplemente soprando con moita paciencia e bos pulmóns, pero tamén con delicadeza para que non voen as sementes. Finalmente gardamos a nosa semente de cebolas en sobres e etiquetámolas. E xa podedes ter sementes da vosa variedade favorita para dúas ou tres temporadas.